A xuíza non me vai deixar sair tan facilmente. Os únicos que me poderían sacar daqui son os matalobos. Cando souben que traballabas por matalobos non o podía creer. Pero agora entendo perfectamente. Es igualiña ca eles. Mira, Sara, pénsao. Agora vas ter tempo para pensar. Pero se seguimos así, isto acabouse. A ver se entendes dunha vez que non é o único que queremos, é que teñas un traballo honrado e que non te metas en problemas. Quer ir a guerra, Adriana? É iso. Quere que lles convén chamar a atención da Garda Civil e dos xornalistas enchendo a Vila de Mortos? E que propone? A paz. A él quere que testifique. De acordo, Marcos. Fareino. Testificarei contra Carmelo. Serán 10 preguntas como máximo. Moi ben. Falaremos de narcotráfico e da posibilidade de que vostede ocupe un cargo no Ministerio. Non. Quedamos en que non se tocaría ese tema. Pero hai rumores de que... Por favor, acceden a entrevista coa condición de que só falaríamos das operacións contra o narcotráfico. Se non vai respetar o acordo, é mellor que o deixemos. Como queira, non hai problema. Empezamos. En primeiro lugar, quería saber a súa opinión sobre os últimos episodios de violencia acontecidos en Sardiñeira. Parece que os narcos actúan con demasiada impunidade. Eu diría que estamos preto do final. En poucos días haberá novidades no sumario contra Arturo Campos e confío en que os narcotraficantes poidan responder por fin dos seus actos ante a xustiza. A Garda Civil está a levar a cabo un labor encomiable para asegurar que así sexa. Fálase dunha posible testemunha, alguén vinculado co clan dos Matalobos. Non podo darlles datos concretos do sumario, pero nas últimas semanas fixemos grandes avances e as probas obtidas na investigación relacionan o caso cos clans da droga en Sardiñeira. Logo se darán a coñecer novos imputados. Teño que marchar. Carmelo, espera. Onde vas? Queda aí, tes que descansar. Estou moi nerviosa, Carmelo. Como imos sair desta? Saímos de outras peores. Xa pensaremos en algo. É todo pola miña culpa. Iso xa non ten remedio. Agora hai que botarlle peito e tirar para diante. Sí, pero... Somos unha familia. Somos unha familia e estamos xuntos. Todo a sair ben. Esa pregunta non é doado respondela. Persoalmente farei todo o posible por acabar coa praga do narcotráfico nesta vila.
Sinto, pero iso é segredo de sumario. Moi ben, grazas a vostede. Ti sabes o que estás facendo? Perfectamente. Estás poñendo a Bárbara en perigo. E que pensas que Carmelo non ve a televisión? Non te alteres. Pero como que non me altere? É unha imprudencia. Bárbara sabe perfectamente a que está xogando. E ti? A que estás xogando ti, Olaia? Estou traballando para meter toda esa xente no cárcere. Toma. Unha citación para Bárbara. Isto tampouco é o que falamos. Sinto, pero vai ter que declarar xa. Non, antes temos que negociar as condicións, facer que colla confianza. Farémolo. Ti non coñeces a Bárbara, pero é unha persoa moi inestable. Vaslle meter medo. Se colabora e se pon nas nosas mans, prométoche que non lle vai pasar nada. Por que non aforras as túas promesas pros xornalistas? Para min que a Suiza está se afeccionando demasiado a sair na tele. Hai rumores que din que queren meter a cabeza no ministerio, sabíalo. Non? Pois agora xa o sabes, pero que non saia daqui. Perda cuidado. Grazas. É o informe de vigilancia dos matalobos. A mesma rapaza do outro día. Moi guapa, por certo. Ese Diego tenche bo gusto. Coñécea. Coñezo a seu pai. E non lle vai gustar. Non lle vai gustar nada. Pero que hora é? Tarde, teño que marchar. Que vas á clase? Xa non me dá tempo. Que pasa? Bo, que meus pais pagaron unha pasta pola matrícula das clases. E non lle sobran os cartos. Veña, muller, porque faltes un día... Iso dilo ti. E non é un día. Xa van 3 nesta semana. Espera. Tens que facerme un favor. Non vou seguir pasando farlopa. Se te metiches nisto foi porque quixeches, Eu non che mandei. Teño que marchar. Que queres? Nada, unha parvada. Que quedes con Salve e recollas un sobre. Un sobre. Sí. Con cartos, non penses mal. Que? Que non me mola, Diego. Que non quero que me metas nas túas leas, e cho dixen. Son cartos. Estás montando unha película, Vanessa. E por que non o fas ti? Non quero que me vexan co tío ese. Carmelo anda medio paranoico últimamente. Sí? Néstor resultó ser un inútil. Por su culpa casi se monta una guerra. Sí, yo también confiaba en él. Pero también hay buenas noticias. Logramos entrar en el consorcio. Es una oportunidad inmejorable para consolidar nuestras estructuras acá. ¿Sí? Ok. Si hay otra novedad, yo les llamo. Chao. Esqueciches un detalle importante. ¿A qué te refieres? As comisións dos matalobos. William, te puedes retirar. Me dieron absoluta libertad para negociar con Carmelo. Lo que yo les cuente o les deje de contar no es de tu incumbencia. Se por mí fose ese malnacido de Carmelo, xa estaría morto. Estamos deixando que respiren. E ese non é o camiño. Logramos entrar en el consorcio. ¿Sabes lo que eso significa? Controlaremos a las familias. Blanquearemos mucho más dinero. Y abrimos nuevas posibilidades de negocio. Iso é fume, Adriana. Só chegaches a un acordo con Carmelo, non co resto das familias. Esos son comparsa. La voz cantante la llevan los matalobos. Además, en estos momentos no conviene un enfrentamiento. Dejaré que Carmelo se confíe, que se crea más importante de lo que es. A Suiza quere pechar o sumario. Polo menos foi o que dixo na televisión. Entón, ata por máis probas. Non sei, papá. Se cadra un farol para que aceptemos o trato.
Estou perdido. Xa nin con Carmelo podo contar. Tesme a min, que estou traballando no caso día e noite. Ainda tes unha posibilidade. Se os matalobos me deixen de lado, acabouse. Méteo ben na cabeza, acabouse. Perdoa, filla, non che quería falar así. Ti non te la culpa de nada. Como estás? Como estás, Joel? Papá, iso agora non importa. Por favor, céntrate. Teño tanta gana de velo. Papá, por favor, non podo seguir eu soa. Entre ti que non pos nada da tua parte. Carmelo que non deixa de agoniarme. Agora Pedro que... Que pasa con Pedro? Nada, marchou da casa. As cousas non ían moi ben ultimamente. Vaya por Deus. É todo pola miña culpa. Estragueino todo. A miña vida, a miña familia... Deixa de lamentarte. Ainda tes unha opción. Acepta, papá. Acepta o trato. Se fose tan fácil. Sí, que fácil. A vida está che dando unha segunda oportunidade. Colle antes de que sexa tarde. Ah, chamaronte por teléfono. Sí, pois eu estou... A ver, un pouquiño de silencio, por favor. Silencio, por favor. Algúns de vos xa volo comuniquei por teléfono, así que supoño que a estas alturas xa o saberedes todos. A partir de hoxe, Adriana e a súa xente tamén forman parte do consorcio. Estes son os documentos que acreditan oficialmente a súa entrada. Quedan a disposición de que nos queira consultar. Moi ben. Como xa sabedes, tivemos algunhas dificultades, pero estamos avanzando na compra de terreos. Eu creo que entre todos poderemos... Como que entre todos? Mateo, cala un pouquiño, por favor, que estou intentando explicarme. No, de explicarte nada. Aquí estás tomando tías decisións e sin consultarnos. Moi ben, adiante. E o que teñas que dicir? Que pasa agora? Tesme que dar ti permiso para falar, non? Non, a vou fe que non. Xa. Quedamos en que tomaríamos as decisións entre todos, Carmelo, eh? Aquí puxo cartos ata a última mona. Ninguén escatimou en nada. E vas ti e actúas pola túa conta. Iso non é verdade. Dixeches que todos xuntos, todos xuntos faríamos máis forza ante os provedores. É ou non é? É un dos obxectivos, sí. Pois xa vexo a forza que facemos, deixando que entre no consorcio. Tal y como yo lo veo, eso puede ser una ventaja. Isto non vai contigo. Adriana, vai ser mellor que nos deixes sós. Por supuesto. Confío en que todo se solucione del mejor modo posible. Hasta luego, caballeros. Hasta luego, guiño. Hola, Diego. Adriana, non temos nada que falar. Te hice una oferta. No tiene por qué ser hoy, pero necesito una respuesta lo antes posible. Xa xa de aí. Que che pasa? Estás xorda? ¿Sabes dónde vivo? Cuando te canses de ser un recadero, vienes a verme. E que tanto me ten como te poñas, hostia, non é de recibo. Que carallo pintes a lurpia con nós? É o mellor para o consorcio. Anda que che dean, que che dean. Segundo ti, esa tipa matou a meu irmán. E tamén foi por min e mandou a Bárbara ao hospital, pero antes de nada están os negocios. Non entendedes, con Adriana como socia. Acabaronse as guerras e ademais teremos máis cartos para a operación. Pero que tiñas que consultalo con nós. Que pasa? Teñemos que pedir permiso para todo? Tamén para ir mexar? Hostia, somos os teus socios, non os teus empregados. Era unha decisión importante, non? O que sodes é uns cagados. Se non chega a ser por min, a tal hora estaríades todos traballando para Adriana. Que pouca memoria temos, carallo. Conseguín o 30% e vos estabades chorando polo 20 en cada descarga. E ainda por riba teño que aturar estas parvadas. Pero que iso non che dá ningún dereito a tomar as decisións... Teu irmán é historia. E Adriana vai estar con nós, asúmelo. E vai estar porque é o mellor pro negocio. Se non es quen de asumilo, xa sabe lo que tens que facer. Bárbara, soy Claudia. Un momento.
Pasa. Como está o teu brazo? Pois, xa ves, fago equilibrismos. Bárbara, xa sei que non vai ser fácil de entender, pero é que Carmelo é meu irmán. Tiña que contarlo. Está ben. Vale que non foi moi xusto contigo, pero non podía deixar que o seguises traizoando. Cometín un erro. Sí, claro, todos os cometemos. Deixeime levar, Claudia. E xa lle pedín perdón. Pero sigo querendo a Carmelo, de verdade. Antes poñelo pingando. Querías marchar da casa, levar a Iván... Estaba enferma e non pensaba con claridade. Agora é distinto. Sei que temos problemas. Moitos. Pero que parella non nos ten, non? Sí, claro. Fóxenos das mans, Claudia. Os dous. Pero querémonos. E temos un fillo. Imos arranxar o noso matrimonio. Oxalá. Carmelo quere que empecemos de novo. Pois non sabes canto me alegro. Ai, perdona, perdona. ¡Bárbara! ¡Bárbara! Que pasou, mamá? Por que berras? Chegou isto do xulgado. É para ti. Abriuna. Nesta familia non hai segredos. Como se atreve a miña correspondencia? Mamá, non podes facer iso. É unha citación do xulgado para que vayas declarar. Non entendo. Pódese saber en que andas metida. Mateo está dando moitos problemas. Non me preocupa, eu ninguén. Ninguén que te está poñendo as familias en contra. E que? Acabará sabendo que lle matamos o irmán. Iso é moito supoñer, non? Foi un traballo ben feito, ninguén ten por que sospeitar nada. Que facemos con él? Deixalo, que dé a paus de cego. Sí, iso mesmo dicías do irmán e ao final mira para aí. Está decidido. Agora necesitamos que todo se calme. Xa tivemos guerra dabundo para unha tempada. É o momento de guardar as pistolas e de facer negocios. Mateo non é perigoso. Sí, mamá, como vai a cousa? Vale. Vou agora mesmo parar. Que pasou? Teño que marchar, é urxente. Para calquera cousa xa sabes. Veña, ti e Sara querédesvos. Xa verás como todo se arranxa. Necesito tempo. Tempo. Sara ten o pai no cárcere. Iso ten que ser moi fodido para ela. Pensas que non o sei? Pásame iso, anda. Véseche nos ollos, Pedro. Ti queres a Sara, non? Pois xa está. Con iso non abonda. Moi boas. Home, tabas, non contaba con ver por aquí. Que? Moito chollo? O normal estes días. Como vai iso, Santiago? Tirando. Quería falar contigo un momentiño. Comigo? Sí, claro. A soas, se pode ser. Imos. Que? Como anda Lola? Hai tempo que non a vexo. A conserveira, como sempre. Dalle recordos da miña parte. Que ocorre? Pasou algo? Os matalobos, Pepe. Que vai pasar? Temos montado un dispositivo de vigilancia a Carmelo. E tamén aos seus homes. Parece que a túa filla está facendo amigos. Non pode ser. Leva semanas véndose con este elemento. Quería que o souberas por mí antes de saber por outros. Non sei que dicir. Mira, Pepe, ti hai anos tiveches un mal momento. Ben, cousas que pasan. Pero agora cambiaches. Tes un traballo honrado, unha muller que te quere, e unha filla. Vanessa
Non é máis ca unha nena. Confío en que saibas arranxar as cousas. Sen parvadas, xa me entendes. Sí, claro. Non te preocupes. Farei. En fin, eu marcho. Calquera cousa, xa sabes onde estamos. Grazas, Santiago. Moitas grazas. Pasou algo? Non, nada importante. Pois veña, ao choi. Espera, teño que sair un momento. Non tardo. Quedamos no teu taller, non tiñas que vir aquí a nada. Así aferreche unha viaxe, non? Quieto. Ei, que pasa? Tranquilo. Que non me toques, vale? Que borde, tía, que borde. Vale. Toma, dalle isto a Diego. Dille que eu xa collín a miña parte. É que apure, que necesito material fresquiño, eh? Dillo ti, eu non son a vosa recadeira. Que borde eres. Che dean. Viches a papá? Non, que pasa? Quedou de vir buscarme para ir ao súper, pero non me collo o teléfono. Non sei, se cadra deixou nunha casa. Fora. Aquí só permitimos a entrada dos socios, eh? Pero que faz? Para quieto, Pepe, para quieto. Quieto, Pepe. Abrir la cabeza, cabrón. Fixemos un trato. De que falas, Pepe? Non te faga lo parvo comigo, tiñamos un trato. Pepe, de que hostia falas? Estás deitando con miña filla, cabrón. Iso podémolo que non o falar, sei. Pepe, podémolo falar, hostia, tranquilo. Sei que lle volves poñer unha man enriba, mátote. Marcha, Oísme, Pepe, mátote. marcha antes de que te manques, Pepe. Non cambiaches nada. Segues sendo o mesmo animal. Estás ben? Sí, Atento. Disto ninguna palabra a Carmelo, estamos? Isto queda entre nós. Vale. Non sei a que ven tanto interese por Diego. Macarras como a ela e nos amoreas. Es influenciable. Menos inteligente que Carmelo. Más primitivo. Con eso me llega. Tamén é leal. Todos hemos sido leales alguna vez, ¿no? Prometemos y juramos. Y después todo se rompe. Coñece ese tío mellor que a ti, Adriana. E sei que non vai ser doado mercalo. Lo mismo me dijeron de ti. Y mira, aquí nos tienes. El dinero no entiende de lealtades. Y tú mejor que nadie deberías saberlo, Lino. Sigue vigilando a Diego. Discretamente. Que queres que busquemos? Cualquier cosa. Cualquier cosa que haga espaldas de Carmelo. Lo que sea. A citación quere dicir que Bárbara vai ter que facer unha declaración xurada. E sábese que lle van preguntar? Non, pero seguro que todo o que diga será incluído no sumario contra o meu pai. Quero deixar claro que eu estarei presente durante a declaración como abogada do meu pai. Pero, como abogada da familia, tamén vai mirar polos nosos intereses. Na medida en que non interfiran cos do meu pai. E que pasará logo? O máis probable é que a chamen a declarar como testemunha, pero xa durante a vista oral. Outra vez? Pero digo eu que poderá negarse, non? No, mamá, iso é un delito. Sempre hai un xeito. A única posibilidade sería que un perito declarase que está incapacitada mentalmente. E como facemos? Non sería moi doado, a verdade. Habería que presentar informes psiquiátricos e... Pero, fillo... Bárbara vai declarar e punto. É o mellor. Nós non temos nada que ocultar. Faime caso. Xa verás como non pasa nada de ti, tranquila. Sara vai te acompañar, non é, Sara? Xa dixen que sí. Pois xa está. Acompaño ao coche. Adeus. Non entendo nada. Por que queren que Bárbara declare? Por amolar. Ti fai o teu traballo. A xuíza dixo que atoparon máis probas contra meu pai. E na mesma semana chaman a Bárbara a declarar.
Non son parva, Carmelo. Quero saber que está pasando. Eu non teño resposta. Se o testimonio de Bárbara nos perxudica. Xa me encargarei eu de que non sexa así. Dille a Arturo que non me esquezo del. Axiña sei, xa o verás. Sí, claro que sairá. A xuiza ofreceulle un trato e rexeitouno. Pero voume encargar personalmente de que recapacite. Faced o que queirades. É a vosa decisión e penso respetala. Pero se Arturo insiste en falar, déixame poucas opcións. Non che temos medo, Carmelo. A mí non, muller, que me vedes ter. Eu son un ninguén. Un home de negocios, pacífico e razoable. Pero hai moita xente interesada en que Arturo non fale. Xente mala. Non como a ti, claro. Non, muller, non, moito peores. Faime caso. Estou farta das túas ameazas. Mamá, cálmate. Esa xuíza quere buscarnos la ruína. E ti non fas nada por impedilo. Mamá. A tola da tua muller vai nos comprometer, entendes? E ti de brazos cruzados. Ai, se teu pai vivise. Pero queres te calmar. E asenta. Teño che que contar algo. Sei que non che vai gustar. Pero Bárbara traballou de confidente para Marcos. Non pode ser. Tiñas que sabelo, mamá. Tiñas que saber que clase de fillo é Marcos. Marcos non puido obrigala. A culpa é dela. Marcos non respeta nada, nin a súa familia, nin o meu matrimonio. Tes que botala desta casa. A tua muller non pode seguir vivindo aquí. Que marche. E que vas conseguir con iso? Poñela aínda máis na nosa contra? Moi luz. Xa me encargarei eu de que o seu testemunho non nos perxudique. Por que tiveches que casar con esa pendanga? Falsa traidora. Toda a vida vivindo a nosa conta, gastando os nosos cartos. Ah. E mira como cho agradece. Non vai dicir nada, confía en min. En que non confío en esa drogadita. Acaba de salvarme a vida. Sí, rebordaría ya pouca conciencia que ten. Mamá, Marcos aproveitouse dela, non o entendes. Bárbara está o día inteiro colgada, non sabe nin no día no que vive. Mira, non a quero ver diante. E a Marcos sí. A un desgraciado que o único que quere é ver a seu irmán na cadea, pero del non dis nada. Pero non o ves, mamá. Non ves o que acaba de facer. Botar merda en riba da familia, poñerme a min en contra da miña propia muller. Pero del non dis nada. Mira, o feito está. Agora non nos convén levarnos mal con Bárbara. Se lle di a xuíza que metemos a droga no almacén de Arturo, estamos perdidos. Non será capaz. Será mellor que te empeces a levar ben con ela. Polo ben de todos. Pedro. Hola. Hola. Só veño por un pouco de roupa. Sí, claro, pasa. Acabo de deitalo. Pedro, por que non sentas un pouco e falamos? Está comendo ben? Como unha lima. Sinto o que pasou. Sei que te decepcionei. Tanto ten, agora non ten remedio.
Pedro, por favor, podo explicarcho. Non quero explicacións. O único que quero é que rompas cos matalobos. Agora non podo. Imposible. Vale, pois non hai nada máis de que falar. O noso matrimonio acabouse. Tomo por lado bo. Sempre dixeches que o armario che quedaba pequeno, non? Pepe! Esti! Unha hora agardando para ir ao súper e ti sen aparecer. Hola. Hola. Fora desta casa. Fora desta casa agora mesmo! Pero que fixen? Fora! Papá! Non quero verte máis. Pero Pepe, que pasa? É a tua filla. Eu xa non teño filla. Fora daqui! Que fas ti con todos estes cartos? E onde os sacaches? Son do teu mozo, verdade? Que mozo? Dillo! De que falas? Dille con quen te estás deitando! Pepe! Cun dos cans dos matalobos! Non, ti tranquiliña, Vanessa. Non volvas. O mellor é que estés no telo estando no pouco. Polos cartos, tranquila. Que apunten que se apago despois, eh? Veña, teño que deixarte. Que, Diego? Vasme contar que tes que afillado animales. Fichas. Deixa iso, anda. Non te quero ver así. Tes que cuidarte, isto faiche moito mal. Necesito, Carmelo. Cando casei contigo eras unha muller forte, non tiñas que tomar nada. Cando casei era unha nena. Por favor, dame todo o que teñas aí, anda. Estamos metidos nunha boa lea. Necesitámonos os uns aos outros, sobre todo Iván. Que vas facer con el? Non empeces con esa trela, eh? Prométeme que o noso fillo vai gañar a vida honradamente. Prometo, cho. Xa cho dixen no hospital. Estou farta desta vida, Carmelo. Sempre con medo de que un día entre a policía pola porta. Iso vai cambiar a partir de agora, xa verás. Non te creo. O primeiro paso é pensar no que lle vas dicir á xuíza. Odio esas cousas. Póñome tan nerviosa. Xa, tranquila. É moi doado. Mira, esta é a versión que lle tes que dar. Sí. Traballei como confidente pro capitán Marcos Matalobos. Podería dicirme desde cando lle pasa a información? Hai meses. Desde antes de que volvese a Sardiñeira. Segundo o capitán Matalobos, vostede axudou a localizar un cargamento de coca situando nunha nave industrial que pertence a Arturo Campos. Certo? Sí. Fun eu. Algúnha vez lle citou vostede o nome de Emilio Taboada, máis coñecido como Milucho Roxo? Non o coñezo. Sospitamos que levaba cocaína nas súas embarcacións. Se mo permite, señoría, creo lembrar que a citación refírese únicamente á causa contra Arturo Campos. Mais nada. Seguro que nunca lle pasou datos sobre Milucho o capitán Matalobos. Marchamos. De acordo, vostede gaña. Rematamos xa? De ningunha maneira.
Dígame, como soubo das actividades do seu marido? Moitas veces escoitaba a Carmelo falar de negocios. Casi sempre por teléfono ou con súa nai. Non me gusta que comprometas así a Arturo. E que querías que fixera? Non había outro sitio? Esa carta civil o descobre. Tranquila, mamá. Esa nave leva meses abandonada. Ninguén se acorda dela. A ver, déxame ver como estás. Este botón está solto. Ven á cociña, que ali teño o costureiro. Que non, Vanessa. No meu piso non podes quedar. Pero que máis queres, muller? Pagoche un cuarto de hotel o tempo que queiras. Todos os días que necesites, sí. Veña, falamos despois, sí? Chao. Fora. Fora cagando virutas. Agarda. Díxenche que aquí non. Agarda, Diego, escoítame. Escoítame ben. Hai un tío por aí fora preguntando cousas sobre ti, entendes? Como? O que escoitaches. O moi cabrón anda falando con todo Cristo. Queres sabelo todo sobre ti, Diego. Como é? Non sei, tío, é calvo. Para min que é picoleto. Iso sí, parece que non botou un foguete na puta vida. ¿Qué hubo? Traio boas noticias. Vaya, así me gusta. Que te ganes el salario. ¿Y bien? Anda vendendo drogas agachadas cuns cantos rapaces ao seu cargo. Gaña bastante con eles, pero intenta ser discreto. Vaya con Diego. Qué atrevido. Ese tipo de negocios no le gusta nada a Carmelo. Dejan poco margen y son muy arriesgados. ¿Estás seguro de que Carmelo no sabe nada? Seguro. Cada canto contactaba con Marcos Matalobos. Non o sei exactamente. Cada semana. Ás veces cada 4 ou 5 días. Marcos pedía información sobre o seu marido, non é certo? E por que o ia facer? O meu home non ten nada que agochar. Non pretenderá que crea iso. Non dixen nada que implicase a Carmelo. Ata onde eu sei, o meu home non está metido en nada ilegal. Isto é unha tomadura de pelo. Estoulle dicindo a verdade. Ai, sí? Logo, como sabía vostede que a cocaína estaba na nave de Arturo Campos? Tivo que ser polo seu home. Foi por Sindo. Sindo Veloso, o que mataron. Increíble. Agora quere cargarlle todo a un morto. Veloso contactou con Carmelo para que lle prestase unha nave. Pero Carmelo sospeitou algo. Sempre se dixo por aí que Veloso andaba metido na droga. Xa me entende? Continúe, por favor. Carmelo negouse a axudalo. Eran amigos, pero Carmelo non se fiaba del. Logo, cando soubo que Arturo lle ia deixar unha nave, pois chamouno para intentar convencelo de que non o fixese. Ten vostede moita imaginación. Ve estes documentos? Aí está recollida toda a información que lle facilitou a Marcos. Aparece varias veces o nome do seu home, e sempre relacionando co tráfico de drogas. Marcos odia a Carmelo. Sábeo todo o mundo. Pero desde logo, nunca imaginei que fose quen de mentir así, utilizando o meu nome. Levamos unha hora esperando, que? Como foi? Moi ben, mamá. É unha campioa. Que facedes todos aquí? Esas son as miñas maletas. Bárbara, vas estar fora unha tempada. Facémolo polo teu ben. De que falades? Mamá. Es unha drogadita. Ti non queres velo, pero podes nos levar á ruína. Mamá, por favor, agora non. Vas ir a unha clínica de desintoxicación. É a mellor que hai en Galicia. Ten piscina e todo. Será como ir a un balneario. Non necesito ningunha clínica para desintoxicarme. Podo eu soa. Tes que ir ali, mamá. Seguro que ali te recuperas ben. Vas ter o teu propio cuarto.
E todo o que precises, iso por descontado. Para nós a túa saúde é o máis importante. Non. Por favor, Carmelo. Fixe todo o que me mandaches, ou non? Sí, xa o sei. Pero así vas a estar de volta con nos, xa o verás. Anda, veña, que o coche está agardando. Non é imposible, non pode ser. Bárbara testemuñou na túa contra. Pero se Carmelo dixo que non tiña por que preocuparme... Polo amor de Deus, abre os ollos dunha vez, acabouse, Carmelo. Ou aceptar o trato ou pasarás media vida no cárcere. Amigo meu, prometeume que non ia pasar... Papá! Escoita, se temos que marchar de Sardiñeira, marchamos. Non quero esta vida, papá. Nin para min, nin para ti, nin para o meu fillo. Tes que escoller. Ou Carmelo ou nós. Fala que Suiza. Dille que acepto. Un pouco máis de hielo. Non cho vou repetir máis. Estou farto deste xogo. 4 camellos a tu cargo. Sin duda sabes montártelo. Y Carmelo sin enterarse. Adriana, deixa de meter os fociños nas miñas cousas. ¿O qué? ¿Qué piensas hacer, Diego? ¿Matarme? Crece de una vez. Ya estás grandecito para estas cosas. Conmigo ganarás el doble. Non. Piénsalo. Tú solo piénsalo. Los matalobos no te pagan lo que tú vales. Has tenido que asociarte con unos mocosos cocainómanos para salir adelante. Sempre estiven con Carmelo. E vou seguir así. Vas a contar? No, tranquilo. Esto queda entre tú y yo. Pero tarde o temprano se va a enterar. En un pueblo pequeño no hay secretos. Bárbara exculpou a Carmelo. Foi el quen lle pediu a Campos o almacén. E como probamos iso? Bárbara di que droga é de Veloso, dun morto, entendes? Por que che faría caso? Por qué? Por que me farías caso? Díxenche que había que protexer a Bárbara. Fuches demasiado rápido. Non digas parvadas. Ah, non? Entón por que pensas que cambiou a súa declaración? É evidente que está ameazada. Só nos queda unha carta. Arturo Campos. Seguro. Sara chamou onte para concertar unha entrevista. Debe estar a chegar. Pero isto son os outros do xulgado. Sí, a Suiza ordenou que usásemos esta entrada para evitar os jornalistas. Por aquí, meu sarxento. Xa o sei, pero o preso quere ir ao baño. Ocupo meu de acompañalo. Vostede suba e informe de que estamos no edificio. Co debido respecto, ese non é o protocolo de traslado. E que quere? Que este home mese por riba? Non, claro que non. Pero teremos que dar parte do incidente e eu debería acompañalos. Mira, Cartelle, aforras formalismos. Informe de que chegamos e vai tomar un café. Estamos de servizo, meu sarxento. É unha orde, Cartelle. Arreando. Pero que pasa? Por que me traen aquí? Escoítase todo, non berre. Hola, Arturo.
Me alegro de verte. A tua filla é unha boa abogada, Arturo. Confía nela. Pois mira, por esta zona o único que pasa son eu, así que... Así que qué? Es un cabrón, hostia, un mal nacido. ¿Qué fa? Non tes vergonza, ¿Qué fa? que non tes vergonza, non tes vergonza. ¡Hostia! Subieron ellos fumes. Para mí que intentarás ahogarlo. ¿De qué me hablas? De que che falo? De meu irmán. Carmelo, di que o matastes vos. Alguna novidade polo cuartel? Nada de momento. Moita xente na vila pensa que és como a Carmelo. Pero eu sempre te defendín. Meu irmán ten a súa vida, eu teño a miña. E xa está. Arturo ou nós, temos que escoller. Así como trata a los amigos da familia. Voulle entregar á policía o USB que tiñas no despacho. Se lle entregues iso, policía, son un home morto. Falo en serio. Se lle segue o xogo, non hai volta atrás. Non che pedín consello. Confiaba en ti, imbécil. Sei canto gañas, sei canto gastas e mesmo sei canto cagas. Es un hipócrita. Como se ti foses un santo. Non quero que me fales así na miña casa. Estás morta. Ti, teu pai e toda a tua familia. Que pasa? Para que me trouxeches aquí? Que me vas facer, Diego? Solta, me estás facendo dano. Necesito sabelo todo.